O Concello da Estrada organizará actividades para adultos con discapacidade psíquica no segundo semestre do ano. O Departamento de Servizos Sociais do Concello da Estrada organiza unha reunión que terá lugar o vindeiro luns 21 de xuño con pais e nais de persoas adultas con discapacidade psíquica que residen no noso municipio. Este encontro, que terá lugar ás 12 da mañá no Salón de Plenos, ten como fin presentar dúas actividades que se desenvolverán no derradeiro semestre deste ano, destinadas a este colectivo. Estas actividades celebraránse un día á semana e serán un obradoiro de cociña e outro de pintura creativa. Está previsto que se celebren durante os meses de agosto e setembro, e existe a posibilidade de que continúen ata final de ano se así se demanda. O horario será fixado en función da disponibilidade dos participantes. A esta reunión convocouse telefónicamente a un total de 50 persoas usuarios do Departamento de Servizos Sociais, pero está aberta a todas aquelas persoas interesadas en participar e que estean relacionadas con esta problemática. De feito, o interese deste Departamento Municipal é coñecer e valorar as demandas, necesidades, iniciativas e propostas que poidan xurdir desde o propio colectivo. Á reunión asistirán por parte do equipo municipal a concelleira delegada de Servizos Sociais, a xefa do departamento e a técnica de inserción sociolaboral.